Chámome Inés e son unha das fisioterapeutas que hai aquí na Asociación Amigos. Depende un pouquiño dos días. Tanto realizamos intervencións puntuais cos usuarios que temos en servicio e intervencións individuais, mellor dito, como facemos talleres tamén de forma grupal. Pois os luns temos un taller no que abarcamos persoas con grandes necesidades de apoio. Entonces é un taller super bonito, super gratificante, sempre nos aporta cousiñas. Os venres temos un taller un pouco contrario, con persoas con menos necesidades de apoio. Entonces ese taller sempre está máis enfocado a actividades deportivas, a basicamente que se movan. A miña experiencia coa discapacidade, sobre todo a intelectual, non era moi amplia, e a verdade é que se me abriu un mundo moi guai, maravilloso. O que consigues ao mellor son os objetivos son máis estables, as evolucións son máis lineales, pero é super gratificante porque un mínimo agradecencho un máximo, moitísimo, está moi guai. O que ti aportas, o que che aportan, sobre todo eso, é moi gratificante. Pois nunha actividade que se fixera con eles, que Ramona, unha usuaria, me escollera como unha das súas superheroínas. Entonces eso foi como, wow, son a superheroína de Ramona. Pero despois é que son moitos, xa digo, calquera luns, cas grandes necesidades, sempre aporta algo, pero que despois hai moitos. A nivel fisioterapia pura, ver a Isa camiñando no arnés, o primeiro día que puxemos a Belén no bipedestador e vimos o alto que era, moitas. As saídas con eles, eu vou con eles á piscina tamén, as saídas á piscina, as saídas á praia. Estas navidades pasadas que me encontrei con eles na cabalgata de Reis de Boiro, eu estaba de vacacións nese momento, entonces a alegría que che demostran cando che ven, sabes? É como, non sei, sínteste moi querido, moi querido. É moi bonito descubrilo, porque iso aportache moitísimo. Unha visión moi diferente incluso da vida, non? Aportache unha gratificación que a outros niveles ao mellor non sintes, porque a veces ti para eles eres tanto a súa fisio como a súa familia, como unha amiga. Teño unha xornada un pouco máis reducida que os meus compañeiros, precisamente polo tema de conciliación. Tamén por temas de conciliación eu coincido en vacacións cos chicos de centro de día, entonces eso veme estupendo. Ela está encantada con isto, ela pídeme un montón de veces de vir aquí, e quere vir aquí cos chicos, e quere vir a axudarme, e quere